A Noite das Meigas de Vilagarcía é un evento xa consolidado na cidade. A iniciativa naceu hai 15 anos coa idea de prolongar ata finais de mes o espírito festivo derivado do San Roque. O que se trataba nese momento era de facer como un epílogo das festas, non? Que continuara, que foran un pouquiño máis longas. Por eso sempre se seguiu mantendo que a Noite Meiga é a semana seguinte do fin oficial das festas de San Roque. E para que ese ambiente festivo continúe, Radella decidiu reforzar a programación da Noite das Meigas. Desta volta vaise celebrar ao longo de 2 xornadas, venres 30 e sábado 31. Ademais, alén dos espazos habituais, a iniciativa chegará tamén este ano á renovada Praza da Independencia, e todo para que o evento resulte máis atractivo a veciños e visitantes. A idea ao final, pois eso, é consolidar todavía máis esta cita, que sea unha gran cita turística, cultural e tamén de promoción económica para o Concello de Vilagarcía, que os hosteleros, os comerciantes se impliquen cada vez máis tamén na súa organización, intentar implicar a todo o pobo, en definitiva, ao final, que todos os vilagarciáns, chegado este fin de semana, pois se vistan, participen, queremos que sea, pois eso, a festa o máis participativa posible. A Noite das Meigas arrancará o venres 30 cunha performance. Ao longo do sábado haberá pasacalles, contacontos, rituais e conxuros. Tamén se vai organizar un xogo de dinamización económica no que estarán implicados comercios e locais hostaleiros. O xogo chamase o xogo das moedas máxicas e será unha serie de premios que estes seres repartirán e agocharán en todos os establecementos locais, comerciais e hosteleiros que queiran participar con nós e que para eso estarán, por suposto, cun distintivo. Unha das actividades xa habituais, a queima de bruxas, caeu este ano do cartel. Dende o Concello entenden que esa proposta quedou xa caducada e que agora toca darlle paso a novas experiencias.